Un grupo de alumnas dun colexio vigués son finalistas dun proxecto educativo en España e Portugal cunha aplicación informática para que as persoas, sobre todo as mulleres, poidan axudarse entre sí a través do chamado troco de favores. Coidado de nenos, aulas de informática ou recados. A aplicación deseñada por estas alumnas do Colexio Mendiño de Vigo para a materia de xestión do pequeno comercio é un lugar onde concretar e cadrar o que cada quen precisa. Mujeres que igual cuidando a sus hijos no tienen tiempo para trabajar o estudiar, entonces necesitan a otras personas para cuidar de sus niños mientras ellas pueden generar algo de dinero para la familia. Y por otra parte tamén señoras jubiladas. Neste proxecto nos poñemos en valor a igualdade de xénero, que tanto homes como mulleres teñan as mesmas condicións laborais e salarios laborais que sexan completamente dignos, unha educación de calidade para todos os nenos. Ademais, poñer en valor a economía colaborativa. O seu plan de empresa une a cifra que di que o 72% da poboación española que é pobre son mulleres e nenos, un concepto tan antigo como o troco, desde unha perspectiva solidaria, de xénero e local. Primero generar la idea, ir mejorándola, buscar datos, tanto de por qué lo vamos a hacer, cómo lo vamos a hacer, datos matemáticos, tanto balances, presupuestos. Por que non acompañar a esa xente que está soa? E por que esa xente non nos pode axudar as nais solteiras que necesitan de axuda de terceiros para sair adiante? Esta idea pode conducilas ata Silicon Valley, porque o premio do concurso educativo Jóvenes Emprendedores da Fundación La Caixa, do que son finalistas, é precisamente unha viaxe á meca das empresas tecnolóxicas.